A Radio Pública Galega naceu en San Cayetano, no palacete que había ali detrás da Xunta, que había un palacete ali porque era o estudei no instituto, conocía. Algo li na prensa que tiña conflito, non sei que laboral, pero tampouco así sucintamente por arriba, non na gallega. Pero o que queren recortar dereitos ou que? Pareceme mal, iso pareceme mal, non parece mal porque, oye, cada un ten a súa expresión, a súa libertad, entonces non pode